Imos debuxar o hexágono regular coñecendo o seu lado. Para iso utilizaremos o compás e é moi sinxelo. Abrimos o compás coa medida ao lado, é dicir a distancia entre A e B e picamos en cada un dos vértices. Onde se crucen os arcos picamos coa mesma medida e facemos novos arcos que se irán cortando cos anteriores. Cada vez que se cruzan dous arcos, o punto de cruzamento será un vértice do hexágono. Por iso debemos seguir co proceso ata que atopemos os 6 vértices que necesitamos. Unha vez atopámolos, basta con unilos e obtemos o hexágono regular que estábamos a buscar.